Era visto. Traxedia. Onte fun con don Anselmo de compras a Carballo. Non podía sospeitar eu que á volta da viaxe me había a topar na casa cunha sorpresa tráxica. O mesmiño que lle pasou a Ulises, o mariñeiro da Biblia. Elvira, por tu madre, dime que todo isto é unha broma macabra. Pidocho, por favor, dime que non é certo, dimo, polo amor de Deus. A ver, Moncho, por favor, aproveitei que estabas fora e botei o cemento no chan do garaxe. Ti me dirás que traxede e non poder entrar nese monte de merda de sitio por uns días non pasa nada. E non me rompa da cabeza que teño comida no lume, Oh. Ya sei. Moncho, vamos. Nené, pónteme fora. Dígame, sí, que vamos a marchar de aquí. Mira unha cousa. Ti coñeces un tipo que se chama Mortadelo? Fora, arranca. Eche moita hora, veña. Ahora sí. Merda. A ver, Moncho, sexa o que sexa o que che pase, a nós podes nolo contar, A non ser que sexa algo de carácter sexual, porque eu preferiría non entrar, A me dar a min que fose algo sexual, Lino. A ver, é logo que é, veña, fala, que é? Pois precisamente, Puscas, que non podo falar. Pero, como que non podes falar? Con quen non podes falar? Pois con... Non o sei, Lino, non o sei. A ver, mira para mí, Moncho, mira para mí. Moncho, ti non estarás fumando porro, non, Moncho? Que me dera, Pusquiñas. Pero que se non podo reflexionar sobre a vida, se non podo falar de min, de vos, que sentido ten todo? Que sentido ten a existencia se o único que podo é mirar para ela? Sen falar, sen reflexionar, só mirar como marcha e como pasa. Ti que dis? Andaranos porro. Non o sei, machiño. Pero para non poder falar, exprésase de carallo. Iso sí. Caramba, Moncho, non te facía eu tan filosófico. É que é de caixón, don Anselmo. A prova irrefutable da existencia humana é o poder de pensar. Penso, logo existo, está claro. O que pasa é que eu xa non podo pensar, xa non podo reflexionar sobre a vida. Por iso empezo a duvidar da miña propia existencia. Existo eu, don Anselmo, dígame vostede, existo eu. Isto, ao mellor, non é máis con virus. É mellor que marches para a tua casa ata que esteas curado. Eu non teño nada que facer na miña casa, home. Macho, con filosofía ou siguela aquí mando eu. É mellor que marches. Non volvas ata que esteas completamente san. A ver se isto vai ser contagioso. Pois digoche unha cousa. Cando estaban botando o chan do garaxe, ocorreuse unha idea boísima. Pois alégrome por ti. Pensei que ao mellor poderíamos aproveitar e facer unha obra e aproveitar o garaxe e facer un saloncito rústico para recibir as visitas. Non te parece boa idea? Ti non as pensas, Elvira. Ti non ves que se quedo sen garaxe para sempre... Non podería comunicarme, nin falar, nin pensar. Entendes? Eu se quedo sen garaxe, morro. Ti non és ben dado e o nabo, pero vamos a ver, non prefires ter un saloncito rústico que esa merda de garaxe que tes agora, Moncho? Dios, non quero nin pensar, oíches? Onde está?
chaves do coche. Están postas. E acórdate de Stevie Wonder, si bebes non conduzcas. No, non tiña pensado, Iches, así que perde cuidado. Sabes que vou facer? Vou ir vou conducir a tomar, a ver se ali mirando para o horizonte podo fuxir desta prisión. Ai, o mar, que non foi levar. Como que ten depresión? Non sei, é como que non lle encontra sentido á vida, que non ten sentido vivir aquí con nós. Non sei. Bo, pero iso é o que me pasa a min así exactamente, eso. Non é exactamente. Ti eres un tuzariño desnortado con poucas luces e é normal que non lle encontre sentido a nada, pero o teu pai era un home feliz, era un home que estaba ben consigo mismo. ¡Ey, papá! ¿Qué pasa, tío? Venga, sienta aquí conmigo, venga con teu fillo. Vamos a ver un programa ese que tanto che mola. Ese que... ¿cómo? Eso, Luar, venga, sienta aquí, mira. Ay, mira ese señor aguantando o micrófono, Mira. Non estou de humor, nene. Monchiño, fagoche algo de cear. Hai vista espanados, queres? Non quero nada, marcho para a cama. Non sei, mamá. Te digo que cheiras, pero a min no estado no que está recórdame moitísimo a Cristian da Chosa cando está de resaca. Ai. Pensei que xa estarías dormindo, Moncho. Non dou. Ti non tiñas por aí un bote de pastillas para dormir? Sí, pero non é vou tomar pastillas así a lo loco, Tampouco é vou pasar toda a noite en velas, en pejarollo. Dame as pastillas, anda. A ver... Si, con respecto ao do garaxe, quería che dicir Do que... garaxe mellor non digas nada. Se hai algo que non entendes, mellor estar caladiña e non seguir dándolle voltas. Moi ben, pois traga as pastillas e déixame en paz. Mira, polo do garaxe, quería che dicir que xe puxo un atao e podes pasar cando queiras. Moncho, pero... Sí, por fin, amigos, por fin. Non sabedes o que tal me pasou, Pensei que morría. A piques estiven de mandalo todo á merda. É que eu sen vos non son ninguén. Xa non son moita cousa, pero sen vos non son nada de nada. Bueno, o que tal me pasou? Outro día, volví eu de Carballo e vai Elvira e pónseme a contar unha cousa. A desgraza máis grande da miña vida. Pero tampouco vos vou contar a vos agora, non vos quero poñer tristes. O importante é que xa estou aquí, no garaxe, e vos aí, vos e eu, guapos.